Nós solicitamos antes do turno de palabra un inciso que se nos aclare o que o diga o señor secretario, se existe un informe que saía hoxe na prensa e que no caso da existencia dese informe xurídico que non consta no expediente plenario se dé lectura aquí pública ao mesmo, senón evidentemente non podemos pronunciarnos con coherencia. O informe existe, está elaborado máis ou menos na data na que tiveron a reunión, aproximadamente, non sei, 19 de decembro pode ser. Non vou dar lectura ao informe porque non corresponde. Está dicindo que se nega a ler un informe que supostamente está en decembro e se nos convocou o pleno, pero creo que o diga no micro. Lo agradecemos. Sí, negome a ler un informe sobre unha moción presentada por vostede por urxencia na comisión. Bueno, pois xa ven o talante deste goberno, nos encanta. Bueno, hoxe simplemente vamos a abordar un asunto fundamental para a conciliación das familias e o benestar da infancia, que é a execución da aula matinal no Concello. Este servicio non solamente facilita a conciliación da vida laboral e familiar, senón que tamén promove o desenvolvemento educativo e social do alumnado. Está de máis que digamos que é conciliación e apoio ás familias, que é desenvolvemento do alumnado, que son profesionais cualificados que coidan a ese alumnado, que é unha equidade educativa e exemplo noutras localidades, non neste Concello, e que ademais ten un respaldo legal e normativo, xa que moitos concellos galegos sí que teñen a función da xestión. O problema que temos aquí non é de viabilidade, senón de vontade política, o acaban de escoitar. O Pleno, en agosto pasado, aprobou unha emenda de alternativa para financiar as aulas matinais no orzamento do 24, con informe favorable do interventor municipal. E agora o Goberno municipal pretende bloquear a súa execución baseándose nun informe do secretario que, ademais, recoñecen na acta que ni se nos fixo entrega ni se pretende leer. O orzamento aprobado é de obrigado cumprimento, salvo que exista unha ilegalidade manifesta que non coñecemos ata o día de hoxe.